A nutrición, segundo a Organización Mundial da Saúde, é a inxestión de alimentos en relación cas necesidades dietéticas do organismo. Unha boa nutrición, é dicir, unha dieta suficiente e equilibrada combinada con exercicio físico regular, é un elemento fundamental da boa saúde. Non é o mesmo nutrición que alimentación, xa que alimentarse é simplemente a acción de inxerir alimentos para sobrevivir, xeralmente para saciar a fame, e pola contra, nutrirse é un proceso biolóxico que ten lugar no noso corpo, polo cal o noso organismo obtén os micronutrientes e macronutrientes, é dicir, os hidratos de carbono, grasas, proteínas, vitaminas e minerais, necesarios para o correcto funcionamento do noso organismo. De todos os xeitos, a nutrición só é posible mediante a alimentación. A nutricionista é unha profesional que se encarga da educación alimentaria e nutricional, en calqueira campo onde sexa posible exercela, porque a alimentación axeitada axuda a mellorar a calidade de vida. A figura do nutricionista actúa sobre a alimentación dunha persoa ou grupos de persoas sás, pero tamén con diversas patoloxías tras o diagnóstico médico e tendo en conta as necesidades fisiopatolóxicas, as preferencias persoais, as circunstancias socioeconómicas, religiosas, culturais de cada persoa ou de cada familia. Cando nos referimos a enfermidades cardiovasculares, estamos a falar sobre unha serie de doenzas que influen de algún xeito no funcionamento do sistema circulatorio e cardíaco, é dicir, afectacións do corazón e dos vasos sanguíneos. Existen factores de risco que influen na aparición destas enfermidades, que se poden clasificar en modificables ou en non modificables. Os modificables, ou aqueles que podemos cambiar, son os que teñen influencia directa nos nosos hábitos de vida. Poden ser o colesterol, a diabetes, a hipertensión, a obesidade ou o tabaquismo, tamén o estrés ou a mala alimentación, entre outros. O tipo de alimentación é un factor modificable a destacar nestas enfermidades, dado que a dieta, ademais de ter unha relación directa cas doenzas de corazón, exerce influencia sobre outros factores de risco cardiovascular, como a hipertensión, a obesidade ou a diabetes. Unha alimentación saudable consiste en incluir nos nosos pratos alimentos como froitas, hortalizas, verduras, froitos secos, cereais integrais, legumes, tubérculos, peixes, carnes blancas, ovos e lácteos. Pero ademais debemos reducir as grasas saturadas e as grasas trans, que son as que están presentes nos alimentos procesados, e as grasas animais. Tamén é moi importante ler as etiquetas á hora de mercar, xa que é unha ferramenta imprescindible para ter unha alimentación saudable e responsable, ao mesmo tempo que nos informa sobre as sustancias ou produtos que causan alerxias ou poden causar intolerancias. Xeralmente, cando unha persoa está no hospital, tras haber sufrido un dano cerebral adquirido, no primeiro momento proporciónaselle unha dieta oral e triturada, en forma de purés. Isto faise por seguridade, mentras non se valora a capacidade de deglución por un profesional. Este profesional que fará a valoración estará especializado ou especializada na otorrinolaringoloxía ou na foniatría. Posteriormente a isto, no caso de que se comprobe que a deglución é segura, recoméndaselle a persoa ir introducindo alimentos de doada mastigación e deglución, ata conseguir unha total alimentación normal. En moitos casos, tras o dano cerebral, aparece unha secuela denominada disfasia, ou dificultade para tragar. Nestes casos, a alimentación e hidratación deben ser adaptadas a cada persoa. Por outro lado, tamén podemos advertir cambios no peso da persoa con dano cerebral. É común que, tras o dano cerebral, algunhas persoas perdan o apetito e non coman tanto, ou outras persoas comen de forma compulsiva e inxiren máis cantidade de alimentos. De aí que se teñan que adaptar a ambas situacións estratégicas dietéticas diferentes. As úlceras por presión normalmente están causadas pola falta de mobilidade que teñen as persoas tras un dano cerebral adquirido. Tamén poden ser causadas por outras causas. Pero é preciso que se lles dea un tratamento específico a través da nutrición para poder previlas. O perfil das persoas que teñen unha úlcera por presión é diferente, porque está asociado por unha banda o estado inflamatorio e por outro lado o baixo peso como resultado dunha menor inxesta enerxética.
O exceso de peso tamén é un risco para a aparición de feridas crónicas e para a evolución deste tipo de lesións. Durante a infancia hai que ter en conta uns valores de referencia que permiten situar o neno, nena ou adolescente nun perfil axeitado en canto á nutrición, como son a talla, o peso, a área muscular, a circunferencia do brazo, etc. Según estes valores medidos que se relacionan entre sí, establecense unhas orientacións para detectar a malnutrición. No caso dos nenos e nenas con algunha patoloxía ou unha discapacidade, cada un é diferente e ten unhas necesidades moi distintas, polo que non hai un criterio único. Aínda así, como no resto das persoas, débense seguir uns hábitos saudables para previr calqueira tipo de enfermidade. É posible que algúns nenos con discapacidade teñan afeccións a nivel sensitivo, como dificultade para integrar texturas e sabores diferentes, polo que habitualmente se empregan estrategias para resaltar os sabores das comidas e a adaptación dos alimentos. Pois tras a valoración do profesional de otorrinolaringoloxía ou foniatra, diagnostícase a disfaxia ou outras problemáticas asociadas á mastigación ou deglución. O papel da nutricionista é elaborar un plan individualizado para cubrir as necesidades nutricionais destas persoas. Posteriormente, é a logopeda quen actúa para que a alimentación sexa segura, ou sexa, que evitar atragantamentos, eficaz, que se cumplan cas necesidades nutricionais, e tamén atractiva, con preparación colorida, aromas, variada, é dicir, que a alimentación sexa o máis normalizada posible.